O Sergas iniciou hoxe a primeira das dúas fases do estudo epidemiolóxico deseñado para coñecer cal é a situación e o desenvolvemento da pandemia do coronavirus. A Consellería de Sanidade comezou hoxe a citar a cada unha das persoas seleccionadas para este estudo de forma aleatoria. Foi o Instituto Galego de Estatística o que se encargou de determinar o tamaño dunha mostra coa que poder debuxar o mapa epidemiolóxico das 4 provincias galegas. En total, nesta primeira fase tomaránse mostras a case 51.000 persoas de todas as comarcas do país. Na segunda fase, que se pon en marcha dentro de 4 semanas, faránse test a outros 50.000 galegos. Na nosa contorna, a cidade de Pontevedra será o municipio onde se practiquen máis probas nestas dúas fases. A Xunta estima que na capital da provincia vanse tomar 2.700 mostras. Con esta análise, a Consellería de Sanidade procurará un triplo obxectivo: estimar a prevalencia da inmunidade fronte ao COVID-19 nas diferentes localidades galegas, definir cal é a súa repercusión de acordo ás variables de sexo e idade e, finalmente, monitorizar a evolución da epidemia durante o período de tempo en que se produza a recollida da información. A citación ás probas vaise realizar mediante contacto telefónico con cada unha das persoas seleccionadas. Logo de facerlle unha pequena enquisa, concretarase unha cita para facer o test no seu centro de saúde. A toma da mostra consiste nunha punción digital que indicará se esa persoa tivo contacto co COVID-19 ou non. Os resultados das probas comunicaránse no mesmo día da súa realización por medio dunha nova chamada telefónica.